Encántame Amoeiro porque ten de todo, aparte de paisaxe cultural, ten unha paisaxe natural impresionante, como podemos ver desde aquí. Encántame a arquitectura, e aquí podes ver cousas que xa non se conservan Hai como unha especie de paisaxe fosilizado que non conservas noutros sitios de Galicia, ¿no? que se conserva pero en pequenas proporcións. Atopámonos na cima do monte de San Trocado. Desde este monte exercemos un auténtico control visual sobre o entorno. Podemos ver claramente o río Miño, o val do Barbantiño e os chaos de Amoeiro. Esta zona ven sendo estudiada dende fai 12 anos por un equipo multidisciplinar composto por arqueólogos, por historiadores da arte e por antropólogos. A importancia do patrimonio de Amoeiro radica en que contén xacementos de case todas as etapas da prehistoria e da historia. Desde a antigüedade era unha zona de paso e hoxe en día vese que xustamente está atravesada por autopistas, por autovías, polo trazado do AVE e sigue sendo un importante nudo que conecta varias zonas, ¿no? Amoeiro foi un lugar de cruce de camiños de longo percorrido e unha das probas da presencia destas liñas de tránsito tan importantes ben marcada precisamente pola presencia nesta capela de San Xiago dun ara dedicada aos lares viales. O significado dos lares viales non está de todo aclarado, pero supónse que posiblemente esteñan relacionados con divinidades protectoras dos camiñantes, dos viaxantes. Tamén penso que é importante destacar que a presencia deste altar dentro dunha capela cristiana indica como moitas veces estas formas religiosas van pervivindo ao longo dos séculos a pesar dos cambios nas creencias. Empezou sendo un ara dedicada a unha divindade pagana e hoxe en día utilízase como pía bautismal. Un chao en altura é unha zona chan, nunha superficie alta. Bueno, neste caso está moi ben delimitada polas características xeográficas, porque ten ao rededor varios ríos. Podemos dicir que tamén é unha zona arqueolóxicamente importante, ¿no? Porque é unha zona de captación de recursos, na que podría haber non só en época castrexa indicios de poblamento, senón tamén na idade do bronce, ¿no? Porque utilizaban estas zonas como sitios habitacionales, como sitios de captación de recursos para a supervivencia. No ano 97, con motivo das obras de construción do gasoducto entre Pontevedra e Ourense, tivemos a oportunidade de estudar a zona na cal nos atopamos ahora mesmo, no chao de Amoeiro, e as sospeitas de que aquí poderíamos atoparnos con un importante complexo arqueolóxico empezou pouco antes de comenzar os traballos, cando observamos nun mapa topográfico da zona a presencia do que chamamos fronteiras antinaturais. Isto consiste en que a separación entre os concellos de Amoeiro e de Punxín discorre polo curso do río Barbantiño, pero á altura do chan de Amoeiro esta fronteira abandona o río, penetra neste chan para continuar esta fronteira polo curso do río. Os traballos confirmaron que existía unha importante concentración de regabados rupestres, un dos cales se atopa ás miñas costas. Trátase do petrolífero coñecido como o Ovo, que na parte superior aparece totalmente cuberto de coviñas.
Ademais deste petrolifo, atopamos outros moi semellantes que aparecían nos bordes do chao funcionando como unha especie de delimitación entre natural e artificial, natural pola presencia desas pedras esféricas e artificial pola presencia das coviñas de forma sistemática gravadas na parte superior. A importancia da zona é que é un conxunto de máis ou menos 30 rochas gravadas, de estilo esquemático atlántico. Pero dáse unha sorpresa bastante importante porque neles atopamos alineacións arqueastronómicas. É dicir, este sitio estaría marcando datas importantes no ciclo solar. Bueno, pois estamos no petrolifo da Ferradura. Un dos elementos máis interesantes neste gravado é a presencia de combinacións circulares, máis concretamente de círculos concéntricos, como esta que temos aquí, rodeada por podomorfos. Pensamos que a cronoloxía deste gravado pode datar do Neolítico, duns 6.000 anos de antigüedade, pero, por algún motivo, os gravados posteriores realizados na Idade do Ferro respectaron e non destruíron este gravado anterior. Unha das razóns que pensamos polas que estes gravadores de Idade do Ferro respectaron esta figura máis antiga foi que lle deron unha nova interpretación. Nos descoñecemos o significado que podían ter estas figuras no Neolítico, pero temos razóns para pensar que na Idade do Ferro, de algún xeito, as combinacións circulares están relacionadas co Sol. De feito, vemos como, observando o petrolifo de frente, como existe certa alineación entre a ubicación desta greta pola cal se pon o Sol o 1 de febreiro e o 1 de novembro e a ubicación desta combinación circular. Por outra parte, este sitio está moi cerca do castro de San Cibrán de Las, que é un dos castros maiores de Galicia. Isto é moi interesante porque quere decir que é un sitio de frecuentación. Primeiro, tal vez de forma ocasional, con motivo de certas festas ou de certos acontecementos neste lugar, e a partir do século II a.C., cando se funda o castro, como un lugar de vida permanente durante unha serie de séculos. San Cibrán de Las es un poblado de la Edad del Hierro y estaría poblado desde el siglo II a.C. hasta el I después de Cristo. Sale un número importante de personas, más de 2.000, casi 4.000 se podrían contar, aunque no sabemos si todo el castro se ocupó al mismo tiempo. Es muy importante el hecho de sus dimensiones. Es un poblado grandísimo, tiene casi 10 hectáreas, que lo convierten en uno de los más grandes de toda Galicia. Otra cosa muy especial del castro de San Cibrán de Las es la configuración de la croa. En la parte superior construyen un recinto amurallado en torno al cual se ubican todas las viviendas. Y estos muros inferiores muestran una planificación previa a la construcción de las casas, como si hubieran puesto de acuerdo para construir una serie de barrios y de viviendas colocadas todas de forma concéntrica a la croa. Para ellos, el construir la croa está planificado de forma previa y como un requisito indispensable, y la colocan en el punto superior y la amurallan. Quiero decir que no era una cuestión secundaria, sino que la concepción que ellos tienen de su poblado, de su espacio de ocupación, es importantísimo este lugar como centro del poblado. A natureza especial e sen dúbida religiosa deste espacio ven marcada porque as casas ou
os recintos que se excavaron aquí dentro son completamente diferentes das vivendas, dos sitios onde vivía a xente que están no exterior da croa. E despois, e sobre todo, polas inscripcións que se atoparon hasta 4 en diferentes campañas de excavación nesta parte do castro, e as 4 son dedicacións religiosas. Entón, este conxunto de argumentos, a separación da croa con respecto ao conxunto do castro, ao feito que os recintos excavados son diferentes dos lugares de vivenda que están afora, e os teónimos e os nomes des deuses que se han atopado nas inscripcións certifican que é un espacio de dedicación religiosa. Para comprender a relación entre este castro e o sitio da Ferradura, é importante entender como parece que, sobre todo, a croa e a Ferradura míranse un a outro como cara a cara. Toda a croa está orientada cara ao nacente do sol e en a Ferradura é ao revés. Toda a visibilidade cara ao oeste está pechada, mentras que todo o que se ve é mirando cara ao oponente, non? Os dous sitios están vencellados polo uso religioso e as similitudes tamén veñen dadas porque son sitios marcados porque o sol nos momentos claves do ano marca os sitios relevantes arqueolóxicamente. O solsticio de verán é unha data moi importante do calendario anual, e cando o sol, no seu bamboleo anual, chega á súa posición extrema máis ao norte. É xusto en uns poucos días, eses 3 ou 4 días do solsticio, quere dicir que o sol se para, porque parece que o sol non se desplaza neses días, que cando se pon polo oeste, cae en picado pola porta da croa. É que é unha forma de marcar o transcurso do calendario, e cando o sol chega a ese extremo, nesas condicións, etc., que, por exemplo, podense facer determinadas festas, determinadas reunións, tomar a cabo determinadas iniciativas que incluso que pode ter que ver coa explotación do campo, coa agricultura, etc. Es decir, que é un marcador temporal da vida cotidiá da xente que está aquí. Estamos no abrigo do Raposo, que é un dos eixos centrais da estación da Ferradura. A estación de Ferradura funciona como un grande reloxo solar que marca determinadas datas importantes do ano. O sol e certos xacementos desta zona son os protagonistas indiscutibles, porque entre eles se dá certas aliñacións, non? Estas aliñacións non se dan en calquera época do ano, sino que se dan en datas que seguramente eran importantes para as comunidades que construían estes sitios. Estas datas, as datas que están representadas na Ferradura, son o solsticio de verán, o solsticio de inverno e as chamadas festas de media estación de tradición celta. O Raposo, sin dúbida, que constitúe un dos eixos centrais como decíamos antes, deste gran reloxo, posto que está orientado ao solsticio de inverno. Que significa isto? Que o sol, no solsticio de inverno, ponse pola cima de San Trocado, do castro de San Trocado, penetra por unha abertura que hai no abrigo do Raposo, ilumina o gravado que hai no seu interior e, a súa vez, a sombra do abrigo, unha sombra triangular, proxéctase cara a coto do castro. Entón, o que temos é unha aliñación entre 3 sitios arqueolóxicos e o sol, entre o castro de San Trocado, entre o abrigo do Raposo e o castro de Coto do Castro. Eu creo que en todas as culturas do mundo é moi importante o tempo, non?
é moi importante o ciclo solar, o ciclo lunar, porque todo o mundo necesita saber en que momento do ano está. Dependendo de que tipo de comunidades, algúns buscan unha función práctica, é dicir, necesitan saber en que momento do ciclo anual están para cultivar, para recoller as colleitas. Neste caso, tal e como vemos aquí, que a ferradura é un lugar de reunión, de festa, creemos que esta función é máis simbólica ou ritual que teña un sentido práctico. Bueno, estamos subindo cara ao outeiro da Zarra. Este outeiro serve de límite da estación de gravados rupestres da Ferradura polo seu lado occidental. O principal petroglifo que aparece aquí é o abrigo da Zarra. É un abrigo de orixe natural, é un anel granítico e ten unha modificación antrópica no seu interior, posto que ten un gravado moi parecido ao que acabamos de ver no abrigo do Raposo. O que podemos atopar na Zarra é unha alineación arcastronómica, pero esta vez cara ao solsticio de verán. O que significa isto é que o día 21 de xuño o sol se pon pola liña do horizonte que está detrás de min e ilumina o gravado que atopamos dentro. A figura que aparece aquí dentro é unha figura bastante estrana, non aparece noutros sitios e só o único paralelo que hai é o que atopamos no abrigo do Raposo. O que pasa aquí o 21 de xuño non pode pasar en ningún outro momento do ano, posto que é nese momento cando o sol acada, no seu caso, a súa posición máis ao norte. Isto, xunto coa orientación do burato do abrigo, significa que só nese momento pode estar iluminado. O que ata de agora en Galicia non coñecíamos era si estaba no contexto da Idade do Ferro o sol vencellado a elementos arqueolóxicos concretos. E nesta estación da Ferradura é evidente que sí, pola cantidade de elementos arqueolóxicos con gravados que están vencellados ao sol seguindo dúas lóxicas distintas, unha lóxica natural por unha banda e por outra parte outra lóxica que podemos chamar un pouco artificial. Cal é a lóxica natural? A lóxica natural é a lóxica dos alineamentos marcados polos solsticios. Estes dos puntos extremos están ben marcados na Ferradura. O solsticio de inverno no Raposo e o solsticio de verán na Zarra. Entre medias, a importancia deste petroglifo é que ten outra alineación solar diferente que é a marcada polo que convencionalmente se chama as festas de media estación. E dúas destas fechas, que son o 1º de maio e o 1º de febreiro, están marcadas nesta pedra pola fenda que atravesa e que o sol as marca xusto precisamente nestes días, nun caso o amanecer, en outro caso o anoitecer. A Candelaria non é unha festa dun día solamente, senón que é unha festa que en realidad une 2 días. Une a festa do nacimento de Jesús e a festa da purificación da Virxe.
Segundo a lei mosaica, as mulleres, cando tiñan un fillo, tiñanse que purificar porque considerábase un feito impuro polo seu corpo o feito de ter un fillo. De feito, se era unha filla, eran 80 días, como era un fillo, eran só 40. Ben, entón, este feito é moi interesante porque os 40 días estes coinciden casi exactamente cos 40 días que van dende o caso do Sol por San Trocado e que alumea o petroglifo do Raposo e casi 40 días máis tarde, o Sol vai desplazándose cara ao norte, chega á altura de San Cibrán de Las e entra pola fenda que preside un pouco o petroglifo da Ferradura. Tamén, ás miñas costas, temos unha ermida, cuxa advocación pertence a San Trocado. A ceremonia dedicada a San Trocado é o día 15 de maio, pero orixinariamente era o día 1 de maio. Casualmente, o 1 de maio é unha das festas de tradición céltica, a festa de Beltane, que aparece representada na Ferradura. Este caso, xunto con outros que aparecen pola zona, parece indicarnos que os cristiáns, cando chegaron a estes lares, cando viñeron evangelizar, non acabaron coa tradición de culto anterior, senón o que fixeron foi reinventar e reaproveitar os cultos anteriores, pero dándolle xa un matiz cristián. Quere decir que os santos que se escollen en cada momento non están o tuntún, o casual, etc., sino que o fruto dunha meditación sobre unhas tradicións persistentes, neste caso de tradición celta. Sabemos que nese momento a distribución das festas religiosas, concretamente aínda o nacemento de Cristo, non se celebraba o 25 de decembro, senón que se celebraba coincidindo ca Epifanía e, polo tanto, esa relación entre o culto ao sol, de solsticio de inverno, chegou un momento en que xa en Occidente foi sinalado como data tamén do nacemento de Cristo. Nesa época, por lo tanto do século IV para cá, sería cando poideron entrar todas estas tradicións que nese momento non existían nin en Oriente, non? A purificación era unha festa romana, precisamente, de aí pasou logo a ser cristianizada como pasou con todos os cultos paganos, non? Onde había un culto pagán, encima, onde había un culto ao sol, colocas o nacemento de Cristo, onde había a festa de purificación, colocas a festa da Candelaria, non? Pero non hai outra explicación máis que unha identificación de algo cristián sobre o que había un culto pagán. Pero isto vese tamén en outros aspectos, como por exemplo as pedras, como por exemplo a escultura, etc., que son constantemente reutilizadas ao longo do tempo e aínda hoxe vemos pedras posiblemente procedentes de castros utilizadas en igrexas, unha inscripción tamén utilizada nunha iglesia, pedras decoradas utilizadas en construcción distintas, etc. É dicir, nada se destrui, sino que todo se transforma. E isto ocurre tanto nas cousas materiales como no elemento simbólico, nas tradicións culturales, etc. Perdona un segundo, a ver, deja esta... Perdona un segundo, a ver, deja esta... Que o 21 de diciembre, o día do solsticio de inverno, o sol se pon por ali, polo castro de San Trocado. Entón, ponse por ali, por encima dun castro, ¿no? Que creemos que o castro sería coetáneo desta estación. E métese por unha grieta que hai aí dentro, por unha especie de abertura que podedes ir pasando despois un a un, e ilumina o gravado que está aí. O gravado, ademais, situouse nunha roca que foi desplazada. Para que? A roca foi cortada e foi desplazada para que xustamente coincida, non? Que pasou? Que, vedes aquí estos árboles, as raíces foron un pouco metendo e foron tamén un pouco desplazando a roca. Entón, o gravado queda iluminado un pouquiño polo lado, non? Pero seguramente en orixe estaría iluminado todo. Entón, ahora se queredes, podedes ir pasando por aí e vendo o gravado que está aí e a grieta que está hacia este lado. Eu voume poñer ali e vou vos decir por onde se pon o sol. Que, aquí? Sí. Un dos puntos fortes, eu creo que do proxecto, é, primeiro, saber o que hai en Amoeiro, non? Para traballar aquí necesitamos saber o que hai.
xa temos moitas cousas, pero sin dúbida hai moitísimas outras cousas descoñecidas, non? Entón, a primeira fase do que estamos facendo aquí é eso, ver o que temos e a partir de aí empezar a traballar. Esta pedra é a que ten máis gravados en toda a zona da ferradura. Leva o nome porque ten como pequenas ferraduras nesta zona de aquí. Como sempre, os arqueólogos vamos e vimos. É dicir, que pode ser un proxecto de 3 anos, de 4 anos, pero non podemos estar por motivos diversos nunha zona moito tempo, non? Entonces, pretendemos con o noso traballo vincular a xente, vincular o Concello no seu patrimonio, non? Darlles a conocer o que eles teñen aquí, porque a través de eles, a través das novas xeracións sobre todo, será como mellor se conserven estes sitios, non? Pero claro, primeiro teñen que saber o que teñen, porque se non o saben non o poden apreciar.